Bos días a todas e todos. É un placer para min dar saída a este segundo Festival de Literatura Virtual. Tamén un honor e, por suposto, como sempre nestas ocasións, unha responsabilidade. O honor non creo merecelo e a responsabilidade non creo ser capaz de levála a cabo con moito éxito, pero por iso creo que centrareime no prazer, no disfrute como punto de partida para participar neste flip, tamén como punto de achegamento á cultura e no meu propio prazer ao preparar estas palabras, esta conversa con un público ao que non vexo, pero que é real, e no prazer que sentín cando namorei da literatura, ese frechazo, esa ferida que non deixa de ser cada vez máis fonda e que a veces provoca hemorraxas, provoca vaguas, provoca zozobras, pero que sempre provoca gusto. A palabra escrita, a palabra contada, a palabra recitada ou a palabra representada teñen o poder de evadirnos de nós mesmos, pero tamén teñen o poder de facer precisamente o contrario, de conectarnos con noso eu máis íntimos, de chegar ali a parte máis fonda, máis oculta, e aí normalmente onde está esa ferida, non, máis sanguinolenta, pero tamén sempre nun caso ou noutro nos provocan un gozo que unha vez que estamos feridos de literatura buscamos incansablemente, porque non se parece a ninguna outra cousa. Di Christian Bobin nese libro maravilloso que é Autorretrato con Radiador, que a literatura comezou cando o primeiro ser lle contou unha historia a un enfermo ali nun leito de morte, nalgunha cova. Fíxose necesario o consolo dun conto, a caricia da vida imaginaria de outros, a resposta que deixa a ficción, que cambia as nosas preguntas por outras preguntas, porque aquí nunca hai nada fechado de todo, sempre as preguntas se abren en mil direccións. Por eso o desexo de saber, de coñecer, non se acaba nunca. A literatura está en nós porque temos a necesidade de inventar, de fingir, de contar, e tamén temos a necesidade de que nos escoiten, e de escoitar a outros. A literatura, como arte, intenta explicarnos, pero ao mesmo tempo non ten unha finalidade precisa, non busca un fin comercial, o seu camiño vai a marxe das inapilables leis do mercado, é hedonista, debúxase nas marxes, porén é imprescindible, é radical, está no noso tronco emocional, é racional, pero por iso, porque non responde a cuestións monetarias, precisa de protección, porque é necesario, é a nosa salvia. A pandemia deixou claro que incluso os que pensan que non participan disto, esa xente que pensa que a cultura é unha cousa de snobs, de presuntuosos ou de aburridos, incluso eses viron que a vida era imposible sen música, sen series, sen libros, sen teatro, sen ficción, sen arte.
se embeleza en definitiva. Vos estades aí, tras as pantallas, eu non vexo as vosas caras, pero estamos unidos por un fío, quizás ese fío encarnado que conecta a esta sociedade secreta, a ese exército invisible de lectores, que esa parte minoritaria do que se ve na sociedade no que vivimos, pero que é moi fiel e moi constante, e moi aguerrida. Esas persoas capaces de palpitar frente á mirada dun actor ou dunha actriz nun escenario, ou de emocionarse coa dunha poeta que está recitando versos de seu ou de outras. Supoño que a nosa función como comunidade é, primeiro, divertirnos. Ben, bo día a todas e a todos. A partir de hoxe, durante estes 3 próximos días, imos poder disfrutar do segundo Festival Virtual do Libro de Galiza. Todos sabemos que o ano pasado, 2020, no que se celebrou xa a primeira edición, houbo que reconducir todos estes formatos dos que tiñamos coa normalidade que viñamos tendo estes anos anteriores, pero tivemos que reconducir os formatos para presentar a cultura cara ao público, cara á nosa sociedade. Unha das maneiras na que se reconduciu este tema foi unha nova maneira de promocionar a nosa lingua e a nosa cultura virtualmente, e ese foi un dos valores que se acadou por culpa do COVID-19. Esta segunda edición do Festival Virtual do Libro de Galiza o puxo en riba da mesa unha nova maneira de presentar contidos, unha nova maneira de chegar ao obxectivo que é a nosa sociedade, e a verdade é que o fixo con tan semellante éxito que desde a Diputación da Coruña, desde o Servizo de Cultura, a verdade é que tivemos que parabenizar e parabenizamos os organizadores, e con estes contidos, mesas redondas, presentacións literarias, recitais, conferencias, etc. E os obxectivos que pretenden acadar, como é chegar a novos públicos e manter os públicos que tivemos hasta agora, pois é un dos baluartes, un dos valores, algo que desde a liña de subvencións de proxectos singulares pretende a Diputación da Coruña poñer en valor. Todo isto simplemente darvos unha presentación, que disfrutedes das xornadas, que disfrutedes do libro, disfrutedes da nosa cultura, da nosa lingua, que é a mellor maneira de facerlle frente a este COVID-19. A cultura non é contagiosa, a cultura non é algo a temer por este COVID-19, sino que con formatos como este o que se pretende é que a cultura siga chegando a todo o mundo. Grazas. Dende a Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura, Educación e Universidade, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, que nos ocupamos de promover e apoiar esta Feira Internacional do Libro no ámbito digital por segunda vez, esta segunda edición que vai consolidar un certame de tanto éxito na primeira, cando toda a pandemia e todo o confinamento a que nos obrigou o virus nos fixo buscar recursos tecnolóxicos para seguir dando vida á nosa literatura, a literatura do mundo inteiro que se proxecta sobre Galicia e sobre o noso sistema literario. Pois a esa feira, ao FLIP, quero desexarlle o mellor do transcursos. Felicitar en primeiro lugar o equipo que a fai posible, a todos e todas as que traballades para que a literatura teña máis vida que nunca, cando é máis necesaria que nunca.
cando as persoas necesitamos deses referentes culturais, deses referentes literarios que nos axuden dentro das nosas casas, ou mesmo fora delas, tamén nos centros educativos, tamén nos clubs de lectura, nas bibliotecas, en tantos e tantos lugares onde temos a sorte de que en lingua galega existan libros e publicacións e teñamos premios para os nosos creadores e creadoras con recoñecemento a nivel de toda España e recoñecementos tamén internacionais. Todo iso faise posible grazas, como digo, a esta engrenaxe xigantesca que fostes capaces de crear nas redes, na internet, en todo o ámbito virtual, ese altísimo nivel que a nosa literatura leva demostrado un ano tras outro, e unha das probas que o verifican é que somos capaces de manter feiras internacionais no mundo virtual, ser pioneiros nesta iniciativa e ser capaces, como digo, de impulsar e medrar cada ano con algo que, en principio, non sabíamos ben o resultado que ia ter, pero agora, como digo, podemos corroborar o seu éxito. Trataránse nesta edición temas tan interesantes para a lingua galega como pode ser o ámbito familiar, como poden ser as tecnoloxías, como poden ser pois, os diversos formas de transmisión da lingua nas idades máis tempradas, literatura infantil, literatura juvenil, aspectos todos eles que nos interesan moitísimo. Por iso que desexarvos, como digo, unhas xornadas moi proveitosas que seguro que van ser con ese amplo e fornido elenco de intervintes que van formar parte da FLIB, nas mesas redondas, nas conferencias, en todos os distintos grupos e formacións que van formar parte, como digo, desta feira. Verémonos ao final, seguramente tamén, faremos un balance seguro que exitoso e moi proveitoso do que xa é a segunda edición dunha feira que nos gustou dende o primeiro momento e nos sigue gustando cada vez máis.